Ben, hoxe participamos na movilización que en 13 diferentes lugares do país o Sindicato Estudantil Erguer convoca contra a LOMCE, contra os recortes na educación e especialmente con carácter propositivo unha lei galega de educación, porque entendemos que é moi positivo que a mocidade galega realmente tome a palabra nun momento no que o debate educativo está absolutamente ausente do terreo político. Asistimos con preocupación a unha realidade e é que se está implantando claramente a estrategia fixada polo Partido Popular no Congreso dos Diputados. Estáse conseguindo que a LOMCE estea implantada na súa práctica totalidade, exceptuando só o aspecto máis regresivo que supoñía as reválidas, que como se sabe fomos quen de combater e de paralizar nas movilizacións destes últimos anos, pero todo o resto da estrutura da columna vertebral da LOMCE permanece absolutamente inamovível e a estrategia do Partido Popular, por tanto, supón un triunfo claro, porque ademais conta coa complicidade intencionada ou non do resto dos grupos con representación no Congreso dos Diputados, que, malia que ofreceran o seu compromiso claro de derrogar a LOMCE, non fixeron nada absolutamente neste xa casi ano que levamos e a LOMCE sigue o seu camiño. Polo tanto, alegrámonos de que a mocidade galega se rebele contra esta inacción, contra esta desidia que está instalada no terreo político, e creemos que é moi importante entre toda a mocidade e entre toda a comunidade educativa que nos alcemos contra unha lei absolutamente regresiva, recentralizadora, confesional, que combatamos a privatización do ensino público e que defendamos unha lei galega de educación. Por iso, evidentemente, a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público participa nestas concentracións e dá todo o seu apoio.